isto aconteceu hai tanto. Non me fagades lembrar agora. Vamos para casa que teu pai espera para xantar, veña. Hasta mañá. Hasta mañá, besito na escola. Daría o que fose por volver esos tempos. Adela, vamos que teño que preparar para xantar. Mamá, mira. Vamos, Adela, eu me dixo que te voy a levar porque non obedeces. O home do saco. Tremían as pernas cada vez que o nomeaba. Papá, é verdad que existe o home do saco? Sí, por eso tens que estar cedo na casa. Acórdome da choiva e do vento daquele condenado día. Mal raio pardo. Si queres ir a xogar á rúa, tes que abrochar o abrigo e chegar a casa agora, vale? Onde estarán os demais rapaces? Seguro que non os deixaron sair con este frío. Agocharei no almacén do meu pai. Creo que tiña unha pistola por acá. O meu medo non me percatara que era a nai de María. Non pode ser, non me cabe na cabeza como alguén pode entrar no despacho sen ninguén darse conta. Despois disto, o negocio vais a pipes. É María, a pobre, coa calamidade que lle tocou de pai e agora este. Mamá, que pasou? A nai de María apareceu morta no despacho do almacén do teu pai. Deronlle un tiro entre cella e cella e encontrou unha secretaria. Moito insistín en que ese disparo fora meu, pero ninguén me creu, nin eu mismo acabei de asimilar. Primeiro, culpouse a secretaria, cando se probou que era inocente, a unha banda de delincuentes da zona. O tempo pasa e a memoria foiseme quebrando. Agora mesturo esta historia coa miña imaginación. E así foi como netiños meus me din conta de que o home do saco nunca existiu. O home do saco pertence á obra de Rosetánatos de Gonzalo Navaza, publicada en 1996 pola Editorial Xerais. España estaba baixo a ditadura de Francisco Franco, caracterizada pola represión e a censura. Na literatura galega, como noutros ámbitos culturais, era difícil expresarse libremente e os que o facían eran perseguidos. Autores como Navaza utilizaron a súa literatura para expresarse libremente mediante simbolismo e metáforas para evitar a censura. A escola na miña época, pois, as nenas non estaban cos nenos, as nenas tiñan maestra e os nenos tiñan un maestro. Na aldea antes había moitas vacas e todo o mundo traballaba cas vacas, a arar, e sementar, e carrar a leña, e fer os traballos coelas. Vivía todo o mundo da agricultura e viñan as mallas, uns iban ás mallas dos outros e todo o mundo en común cantando, bailando e bebendo, todo o mundo o pasaba ben. Pois cando fomos á migración, Como vivías? pois era todo cambiaba, porque claro, non entendíamos a fala. Pero pasámoslo ben. Pero foi duro. O Nadal, pois, salíamos a xogar por aí, estábamos loucos por chegar a que digan a nosa irmãs chamarnos, tan loucos por chegar a hora de cenar, porque no Nadal era cando comíamos a cena, o pulpo, ou se se mataba algún año, facíase unha cena especial, entón estábamos, e pues por eso. Pues había en la aldea
era bastante ben divertida, porque nos levábamos todos ben, facíamos as tareas todos xuntos, e era moi entretenido. Pois a vivencia que teño é que o meu pai que emigrou, entonces, pois vino marchar a Alemania naqueles tempos, e estar sin el varios anos, por carta que non había teléfonos nin había nada.